O Museo Etnográfico Casa do Patrón, fundado no ano 1995, é na actualidade o gran ecomuseo do mundo rural galego. Cunha colección de máis de 6.000 pezas repartidas en 4 edificios e diferentes espazos expositivos, o museo ofrécenos unha das maiores mostras etnográficas sobre os oficios tradicionais galegos, os labores do campo e do mar, os obxetos, equipamentos e apeiros propios das casas labregas, e sobre o mundo da relixiosidade popular maila a etnomedicina galegas. Pero a Casa do Patrón é algo máis ca un museo etnográfico. É un dos principais motores culturais da comarca do Deza, unha entidade que fomenta investigación arqueolóxica e antropolóxica, un axente de desenvolvemento local e, en definitiva, un motivo de orgullo para Lalín e para toda Galicia. O Museo Etnográfico Casa do Patrón e o equipo humano que o conforman son en si mesmo un proxecto de vida e un exemplo a seguir. E esta é a súa historia. Ahora mesmo nós estamos no donde se fundou o museo, na Casa do Patrón, no edificio 1. Temos desde o afiador, despois temos o zoqueiro, o zapateiro, despois seguidamente temos o latoeiro e despois temos o ferreiro. Todos eran oficios tradicionales da zona esta. Pois no edificio 2 temos unha sala bastante grande que está dedicada a todas as tarefas do campo, desde a viticultura, despois pasamos por todas as ferramentas da labranza do campo, que temos desde arados, hai sachadeiras, hai un pouco de todo, despois incluso está todo o proceso da malla, está exposto ali, coas máquinas, cos motores, ca máquina de mallar, cos mallos tradicionales, e despois temos a alzadeira ou a ventoeira, que era a que se utilizaba para limpiar o trigo despois de que salía da malladora. Despois temos unha peneira dun muiño, temos unha maqueta dun muiño tamén moi ben lograda, huchas onde se guardaba o grau, e, bueno, todos os produtos, todos os procesos do campo, digamos. O edificio número 2 ten dúas salas, digamos, principais. Unha sería a relacionada co proceso do viño e máis co proceso do pan, dende o principio, a sementeira, a sega, a malla, que é un dos procesos máis importantes e que recreamos aquí no museo, ata o final, ata o conseguir o produto final, que é o pan. Temos peneiras, temos muiños, temos un montón de pezas dedicadas a ese proceso. Depois temos unha segunda sala que está dentro do restaurante. O restaurante é un restaurante de comida tradicional, e o que intentamos aquí é recrear unha sala, que o comedor sexa unha sala propia do museo. E, aparte, temos a maiores ese componente gastronómico que incluímos aí. No restaurante o que hai é sobre todo pezas relacionadas con a agricultura e ca gandeiría. Temos as crozas, os xugos de distintas zonas de Galicia, e despois apeiros de labranza como poden ser as grades, os arados, as sachadeiras, galletas, todo relacionado ca agricultura, basicamente. Este sería o edificio número 3, foi un edificio que se fixo xa propio para museo, inaugurado no 2004, e digamos que consta de 3 plantas. Esta planta, a planta baixa, está formada por 4 salas, que sería unha dedicada á medicina, outra donde hai exposición de unha barbería ou exposicións de radios, instrumentos musicais, e exposición tamén de fotografía e vídeo e de iluminación, tanto desde velas, luces de carburo, candiles, hasta as primeiras eléctricas. Outra sala dedicada un pouco tamén ao mar, outro dos oficios importantes en Galicia, é cestería e tamén o que é a elaboración da carne de porco, da matanza.
E outra sala máis, a cuarta sala, dedicada un pouco ao oficio de carpinteiro, a carpintería, serranchín e cantería. Despois, na planta baixa, na media, digamos, que é onde está a escola e unha sala de arqueoloxía, con restos móveis que se foron encontrando nas excavacións do castro. Pois temos unha sala onde están expostos eses restos. E tamén o que é a tenda, a recepción dos visitantes. E na parte alta estaría a biblioteca, unha biblioteca con case 5.000 volúmenes para consulta, para ler, para prestar. E tamén un salón de lectura, xa para poder disfrutar da lectura deses libros da biblioteca. A maiores, ao lado, hai unha sala de actividades que se utiliza tamén un pouco como salón de actos, para conferencias e exposicións. E xa na parte exterior estaría o que é a recreación da Casa Castrexa, unha recreación que se fixo seguindo un pouco as mesmas medidas, digamos, da primeira casa que se encontrou nas excavacións do castro. Nos últimos anos, o Museo Etnográfico Casa do Patrón ven tamén financiando e promovendo unha liña de investigación no eido da antropoloxía, concretamente no patrimonio inmaterial. Neste traballo deu lugar á publicación de dúas monografías, Patrimonio Inmaterial de San Pedro de Doade e o Falar das Pedras, Antropoloxía Simbólica do Patrimonio de Doade, e tamén a reflexión ou a idea de ampliar a colección museística con elementos que nos falen, que transmitan tamén esas ideas relacionadas co patrimonio inmaterial. En concreto, co mundo da religiosidade popular, da etnomedicina e das crenzas do eido da religión, da maxia, da protección, dos ritos propiciatorios. Nace así, entón, este último edificio do Museo Etnográfico Casa do Patrón, este novo edificio en forma de capela, un edificio multifuncional que está pensado tamén non só para albergar esta colección, esta exposición permanente, sino tamén para poder facer actos culturais, presentacións de libros, eventos, incluso para a realización de oficios de carácter religioso, porque, ademais de ser o contedor desta mostra, pois tamén ten a iconografía e a imaxinería propia dunha igrexa e, por tanto, tamén está preparada para exercer as funcións dun templo religioso. Eu, cando miro unha peza, claro, digo eu, porque pouco máis fixen, pero prácticamente a recolección das pezas fixen eu, en toda Galicia. Eu, cando vexo unha peza e miro para ela, recordo-me da persona que mudou, vexo-lle a cara, recordo con cariño, recordo o desprendida que foi, recordo o que lle debo a Galicia. Por eso estamos intentando pagar con o noso traballo, con o noso sacrificio, e non tasamos as horas, non tasamos o reforzo, nunca tasamos nada, temos que lle devolver eso multiplicado á xente que nos axudou tanto. E quería, para recordalo máis, porque gustaría contar un poquinho a historia de cada un, pero foi absolutamente imposible, incluso chegar a anotala xa. Anotei as primeiras, pero nada máis. As miñas abuas foron as dúas tecedeiras, e parte, nós somos 6 irmáus, pero unha vez que empezamos co museo, pois na miña casa, a miña cuñada, pois deronme as colchas que había na casa para telas aquí no museo, e teñen as iniciales das dúas abuelas. Entonces, esas, pois, como non as vas coidar? Coidalas, pois, como se foran ouro, máis que ouro, non? Que ouro ten un valor, pero eso xa non ten tanto. Ten moito máis que ouro, non? Entonces, e quen di eso que me deron as abuelas, pois isto tamén, todo isto que temos aquí tamén foi feito e foi usado por outra xente que tamén foron xente maior e que coidaron con moito, e tiñan moi poucas cousas. Entonces, aquelas poucas cousas que tiñan aproveitábanas a tope, que agora, pois, un pouco pasa a xente, sobre todo a xente xoven, que o ten casi todo feito, pois pasa, non lle dá valor, ese valor que lle damos nós, porque eu parte destas cousas useinas tamén, e vin como miña nai as usaba,
E, bueno, as abuelas xa non as coñecín, pero... Entonces, as pezas que temos aquí no museo, nos coidámolas casi como se fora xente, casi. Ademais, eu entro aquí e pareceme, cando entro eu así aquí ao museo sola, e pareceme que isto que é algo, un soño que non ten sentido, ou así que non ten nombre, non? Non é que non teña sentido, é que non ten nombre. Porque distía, será posible isto que che parece que é dai 500 anos, e é dai 40, 50 anos para atrás, nada máis. Cando entras así en alguna, sobre todo aquí na cociña, quizá que sea donde máis sensación che dá como se houbera vida aquí. Eu a veces tenme pasado aquí na cociña, ou porque tes objetos que che recordan algunha xente ou así, sí, a veces sí. Era o que comentaba eu da sella esta que nós chamamos de balde. Eu cada vez que a vexo, casi vexo a miña nai con ela a cabeza. Así detalles, non? Vexo o pote, ainda velo casi colgado na gramalleira na casa ou así, cousas así que te acordas, é que sí, que non sei, danche unha intuición diferente, sí que é verdad. Foronme dando cousas e así foi como empezamos. Eu cando había 150 pezas recordo que xa decía yo da casa, vou dar unha volta ao museo. Ti estás de coña, ti tamaño museo calquer cousa, ríase de min, na casa, nos veciños, todos. Eu chamaballe museo desde o principio, non o sei, sería inconscientemente. Pero bueno, agora non sei tanto, claro, porque é o museo etnográfico mellor de Galicia. O soño empezamos sin pensar nesto, non é que dixéramos, bueno, pois algún día vámonos a dedicar a facer un museo, non. Empezamos restaurando a casa sin pensar nesto, sin pensar, foi surgindo pouco a pouco. Jamás de la vida pensamos, porque incluso pezas que tiñamos nós na casa, pois a veces as que estaban moi mal, pois as tirabas ou as sacabas de diante un pouco, como a todo o mundo, casi. E senón, se pensaras, pois guardarías, todo andarías, pero nós non tiñamos ningunha peza, nada máis que algunhas que había na casa. Entonces non pensamos nunca nesto, jamás. Surgeu, pois empezando a restaurar a casa, a colgar 4 cousas, e ele empezou, pois quedan ben, pois vamos ao fin de semana, e veio por aí a buscar, e eu a restaurar. Empezamos, cando tiñamos 700 ou 800 pezas, ou menos, pois ele se lle chamaba museo. Entón, pero foi así un pouco. O Museo Casa do Patrón é un importante axente cultural e un dos principais dinamizadores socioculturais da comarca do Deza. Dende o museo organízanse e promóvense diferentes actividades e actos como xornadas, conferencias, presentacións, así como obradoiros e actividades formativas. Para min é como se fora a miña casa prácticamente, porque levo aquí desde que nacín, entonces pois é prácticamente eso. Dime que como me enseñaron a todo o que hai no museo, e eu sempre lle digo que nacín aquí, o museo xa leva 25 anos e eu xa nacín cando o museo xa estaba prácticamente consolidado, entonces levo toda a vida nesto e vaime inculcado desde pequena. O que máis me gusta do museo é enseñar o museo, conocer xente nova e cada día aprendes cousas novas. Aprenderonme unhas señoras de Zobra a facer o postecer, facer todo o proceso do viño. Para tecer, o fío hai que ir alternando arriba e abaixo dependendo da posición destes fíos. Entón, pisamos un pedal, o pedal que corresponda, e ca lanzadeira, que é isto que dentro está a canela, na que está enrollado o fío, e pasámolo hasta o fondo. O que chegue ao fondo, pisamos outro pedal para apretar o fío, e co peine arrastrámolo hacia atrás para que quede a tela fixa. A Casa do Patrón é algo máis ca un museo de etnografía. É un proxecto a prol da nosa cultura, do noso patrimonio, da nosa herdanza material e inmaterial como pobo.
Dende o ano 2015, o Museo Casa do Patrón promove e financia diferentes intervencións e escavacións arqueolóxicas, tanto na Ourela do Castro como nas mámoas da parroquia. Empezamos un pouco no mundo da arqueoloxía da man do profesor Caamaño da Universidade de Santiago, que fomos a visitar un día porque tiñamos o noso castro aquí moi próximo a 600 metros para saber se podíamos facer algunha investigación ou se podría haber realmente un xacemento. Entón empezamos con eso no 2015 a facer distintas campañas de excavación. Agora mesmo levamos 7 campañas realizadas, a última foi este mesmo ano. O que descubrimos, a parte de construcións o que son casas propiamente ditas e construcións habitacionais, tamén conseguimos delimitar a muralla, atopámola, ten unha doble muralla e fosos, que é unha dos hachazgos máis importantes, porque conseguimos excavar 3 fosos. Se o patrimonio material é importante para esta institución, non o é menos o patrimonio inmaterial. Conscientes da necesidade de investigar, divulgar e valorizar a nosa cultura tradicional, o Museo Etnográfico Casa do Patrón puxo en marcha no ano 2019 un programa de investigación antropolóxica da súa parroquia, cuxos resultados, a día de hoxe, publicáronse en 2 monografías e deron lugar á creación do novo edificio do museo dedicado á relixiosidade popular e á etnomedicina. Co museo aprendín o que é Galicia, aprendín o que son os galegos, coñecín Galicia, anduve en moitas aldeas de Galicia, e o día que teña máis tempo libre seguirei nas andando, non? E conocín os desprendidos que son os galegos. Vale, a eles debemos todo isto. Obviamente o museo fixémolo a xente humilde como a mí. Vale. Os máis humildes son os que máis colaboran, os máis desprendidos, os que máis queren a Galicia, os que queren que esa peza que tanto cariño lle ten, porque está tan cariñado que tuvo seu pai, seu avó, seu bisavó, non se pudra, non se estropee, se conserve, ainda que sea a 100 km, a 200, noutro punto de Galicia, pero sabe que está ali. Galicia ten moitos camiños, ten moitos ríos, ten o mar, ten moitos paisaxes, ten de todo. E os galegos tamén, somos tan diferentes, somos tan... Os galegos somos moito, vale? Porque somos... Eu non deixo de sorprenderme coa edad que teño, que as experiencias que levo de vida, como ti sabes, sorprendíme ainda esta mañá. Os galegos somos moito, porque somos tan diversos, vivimos de tantas formas, temos tantas maneiras de ser, pero somos traballadores, somos honrados, queremoslle ao noso país por encima de calquer consideración, vale? Temos fé no que facemos, cremos no que facemos, vale? O mellor falta non saber vender un pouquiño, porque non vivimos do conto. Vender o que temos aquí costa normais, pero queremoslle moito a Galicia, loitamos moito por ela, facemos Galicia cada día, caladamente, en silencio, cada un na súa casa, cada un á súa maneira, e quédame pena por non conocer moito máis de Galicia, non me dá tempo xa, pero farei o posible nos anos que me quedan. Unha etapa distinta da miña vida, que digamos como a mitade da miña vida, pois é o museo, porque xa fai 25 anos que empezamos, entón prácticamente a mitade do que levo vivido está centrado no museo, a parte de ter moito traballo e moito sacrificio detrás, tamén é un orgullo poder defendelo e poder ir aos sitios representando unha parte importante da nosa cultura. A xente sempre nos sorprende con súas vivencias moitísimo. Hai a típica xente que renuncia de onde ven e hai outra xente que che conta a súa historia. E ainda onte precisamente estuvo aquí unha señora e dixo: eu ainda dormín nunha cama de follaco, eu ainda vivín todo isto, que diferencia. Era unha señora da miña edad, tiña 60 anos, tampouco era tan maior, e sin embargo, hai outra xente, sin embargo, que se avergonza de onde ven.
Eso sí que me sorprende moito, que nos avergoncemos de onde vimos, eso sí que me sorprende, porque, non sei, é algo que non entendo. Eu creo que é moi importante que sepamos de onde vimos para mirar a onde vamos, porque se non sabemos de onde vimos, malamente imos saber para onde imos. Eu penso que é moi importante saber sempre de onde procedemos, toda a nosa vida pasada, saber de onde, os nosos orígenes, que realmente estánse perdendo moito. Pois, na honra dos meus pais de haber comprado esa casa, xa que non vivimos nela, fixemos algo útil nela, fixemos algo grandioso nela. Se miña nai vivira, non teño palabras, tal como era ela, iría andando a Madrid, correndo, buscar xente para traerla aquí. Capaz era, vale? Co cual, sinto moi orgulloso daso. Era valiente, era emprendedora 100%, así morreu, con 40 anos conducindo un tractor, fai 50 anos, traballando por fora. E era valiente, traballadora, loitadora, emprendedora, alegre, optimista. Ao seu lado non había medo, non había pena, non había temor a nada. Non lle tiña medo a nada. Vale. Dito isto, que pensaría todo isto? Pois, hombre, estaría inmensamente máis orgullosa que a min. Tendo en conta que me multiplicaba a min en todos os aspectos por 10 ou por 20, pois, hombre, no tema de difundir un museo, no tema de encher isto de xente, no tema de leválo para diante, que crecera, que fora máis e mellor, pois traballaría día e noite para que iso pasara. Superaríame, pero 100 veces máis, estaría super orgullosa. Lo que fixamos desta casa que comprou con tanto sacrificio. Con tanto sacrificio. É un mundo, é unha vida, é unha historia, é a historia do povo, do noso povo. É dicir, aquí no museo podes encontrar pezas de, ao mellor, de 40, 50 anos, pero tamén hai pezas, ao mellor, de 300 anos. Pezas que pasaron por maus, que a saber con que dificultades, con que traballos pasaron para poder, ao mellor, non sei, subsistir ou sobrevivir a unha miseria, ou eso, digamos que non ten un precio. Casa do Padrón, digamos que é un museo do rural, no rural, que conta, digamos, un pouco a historia desta xente toda, dos nosos ancestros, dos antepasados, que viviron, que traballaron, que pasaron penurias, que pasaron moitos traballos para poder hoxe estar onde estamos. Estame conectando neste momento, non? Conéctame cada día, claro que sí, con ela, con toda a xente que me criou, que as persoas do lugar, que morreron moito desde que empezamos, que axudaron, e con todos os hombres, que me deron os apeiros, cos antepassados que me deron os apeiros, por suposto, que nos conecta con outra dimensión, especialmente a mí, que o azar, a casualidade, ou non, que iso que fora o nexo de unión entre eles e os que estamos aquí.